Veña, vale, pois entón vamos a comezar este pleno extraordinario que ten 5 puntos na súa orden do día. Antes de nada, presentarnos a Clara Ortega Fernández, que é a nosa nova secretaria, acaba de incorporar ao Concello, digamos que é propietaria da praza de secretaria do noso Concello, e, bueno, benvida, e desexamos toda a sorte, mas fagas un traballo largo en aras do pobo de Outes. Bueno, o primeiro punto é dar conta da dación de contas de liquidación do Orzamento 2022, se tuvermos tres información ao respecto, é simplemente unha dación de contas. O segundo punto é a aprobación se procede do Plan de Obras e Servizos, Plan Único 2024. De forma moi resumida, tamén vostedes tiveron acceso ao expediente. Bueno, a proposta recorrente, como ben saben, anual. En este caso, como tamén suele ser habitual, a proposta do noso goberno está feita, digamos, tanto para cubrir, digamos, a chega que nos fai a Deputación para o poso ordinario, e tamén hai unha proposta de proxectos para o plan complementario. Vale? Plan ordinario e plan complementario. En canto ao plan ordinario, este afecta un total de 453.849 euros, dos cales vamos a dedicar a gasto corrente, a nosa proposta, dedicar a gasto corrente algo máis de 255.000 euros, e a investimentos 198.000 euros. Bueno, xa temos comentado que entendemos que hai unha serie de servizos que se puseron en marcha nos últimos tempos que implican un maior gasto corrente no noso Concello, que esa é a razón fundamental pola que botamos man desta partida que se pode dedicar justamente a gasto corrente, unha parte do plan ordinario do POS-2024. E, en canto aos proxectos de investimento dentro do plan ordinario, suman un total de case 200.000 euros e incluen 4 proxectos. O primeiro deles é o pavimentación do núcleo de Moledo, o segundo deles pavimentación dentro do núcleo de Cambeiro, estes dous na parroquia de Outes. O terceiro é a reconstrucción dun muro e dun camiño na Famela, na parroquia de San Lorenzo, e finalmente un proxecto de mellora do outro núcleo rural, que é o núcleo de Sendón, en Baladares. Todo isto suma 198.000 euros. E, en canto ao plan complementario, está habido 4 proxectos que suman un total de 385.000 euros, e que son, por unha banda, o acondicionamento da planta superior do Colexio Vello do Concello de Ron, para acondicionamento para unha sala de usos múltiples. En estes momentos este edificio está sendo utilizado a planta baixa como escola infantil, a planta alta, realmente ainda necesitaba facerse unha serie de obras para poder ser utilizado para distintos usos. Incluíse tamén unha mellora de viais no lugar do Braño, na parroquia do Freixo. En terceiro lugar, unha pavimentación de viais no núcleo de Cando de Arriba, concretamente, que inclúe outras actuacións, é un proxecto único, pero inclúe outras actuacións, tanto en Catasoeiro como en Lantarón, mellora de viario de camiños. E, finalmente, hai un proxecto de certa dimensión, de certa cuantía, de perto de 125.000 euros, que é a renovación do abastecemento e do saneamento na Avenida Fisterra. Eso propónse no plan complementario, repetimos, habida conta que ainda non temos noticias de que a Xunta de Galicia vai a cometer un proxecto de mellora, como xa fora anunciado, da Avenida de Fisterra. Temos un problema coa rede de saneamento e un problema coa rede de abastecemento, e temos que arreglarlo. Nos comprometemos a facelo así, a arreglar esta problemática,
E por eso propoñemos para o POS complementar. Isto é a proposta que fai o grupo de goberno. Ten a palabra agora o portavoz da oposición. Bueno, para empezar, temos que decir que as inversións que vostedes propoñen, desde logo, son todas necesarias, naturalmente, unhas máis que outras, pero todas necesarias. Entendemos que algunhas delas, evidentemente, se houbera un goberno con capacidade para realizalas ben, poderíanse financiar de outra maneira, utilizar eses fondos para outras actuacións máis acaídas. Como dixo vostede, por unha obra ferrometillo. Observamos tamén no expediente que o reparto de actuacións, varias parroquias quedan sen ninguna inversión neste pós-2024. Non vemos ninguna proposta para Tarás, non vemos ninguna proposta para Entins, non vemos ninguna proposta para San Ourente e non vemos tampouco ninguna proposta para San Cosme. Sen embargo, o que si vemos é unha proposta, como xa dixo, para destinar a gasto corrente bastante avultada, ni máis ni menos que 255.626,40 euros, preto de 256.000 euros. En anteriores pós justificaban a utilización dos cartos dun plan que se denomina Plan de Obras e Servicios para financiar o gasto corrente por incremento do gasto enerxético. Agora esa excusa creo que xa non está vigente. Xa fai uns días vostedes adxudicaron un contrato para empezar do que vostedes presumían dicindo que ia supoñer un aforro importantísimo. Iso sí, xa sen falar dos 40.000 euros anuais que ian aforrar co cambio de luminarias que tamén presumían fai uns anos. E despois deste suposto aforro vemos como os cartos do POS dedicados a gasto corrente, en vez de baixar, aumentaron considerablemente. Creemos ou pensamos que pode ter que ver o aumento do gasto corrente co aumento tamén do 68% en soldos de políticos con respecto ao mandato anterior, que pasamos de preto de 79.000 euros ao ano aos preto de 133.000 euros actuais. E iso sin saber tamén o gasto que se incrementaron na Seguridade Social polas dedicacións que se aumentaron. Que non sabemos porque, como ben xa dixemos xa varias veces, solicitamos ese dato fai 7 meses e ainda non activamos resposta por parte do goberno. O mellor ainda van ter que necesitar alguna dedicación máis para que leve o Departamento tamén de Transparencia. En calquera caso, esperamos que eses cartos dedicados a gasto corrente sirvan para ampliar os créditos desas partidas que vostedes esgotan con tanta facilidade, sobre todo aquelas que teñen que ver con que os provedores do Concello poidan cobrar os seus traballos en tempo e forma, e non teñan que esperar, como en algún caso, máis de un ano. De calquera maneira, adiantamos que imos apoiar co noso voto favorable esta proposta porque entendemos que as actuacións son necesarias e beneficiosas para os veciños e veciñas de Outes, inda que se podíanse atender máis se fixeran unha boa xestión. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Ten unha palabra para o goberno. Ben, o goberno de hoxe efectivamente fai unha proposta moi razonable de cuestións prioritarias e necesarias para o noso Concello e efectivamente son unha proposta máis ambiciosa para levar adiante. Eu penso que efectivamente queda moito por facer, sabemos que as necesidades do Concello son moitas e o gallar, de verdade, se puderan solucionar non só anos, pero vostedes saben como a nós que iso non é posible, por desgracia. O que sí que me gustaría saber é a que obra se refire que financiarían de outra maneira e de que maneira a financiarían vostedes. Gustaríame saber, a verdade. Non sei se nos poden contestar ou explicar a que se refería con iso. Evidentemente, na demagoxia dos salarios a non gobernar, porque me parece xa directamente insistir nalgo que xa está máis explicado, que están os datos publicados e é directamente absurdo seguir nesa
esa línea, pero bueno, alá vostedes. Vou comentar por favor no socialista, sí. Sí, como ben dixo non trabajo do grupo popular, son todas obras necesarias, indudablemente, non vamos chegando a todas. Fala vostede de financiar de outro xeito algunha das obras, eu entendo que si hai posibilidades moitas veces, pero fíjese que vostede a mellor non estaba aquí daquela, pero no ano 2018 a compañeira Beatriz Molino salía no periódico a segunda fase da avenida de Fisterra por parte da Xunta de Galicia. Nos do ano 2018, pois ainda a Xunta non foi quen de darlle a este Concello cartos para acometer esa obra. Entonces consideramos que non pode esperar máis e que ten que ir deste xeito. Nada máis. Ben, bueno, de xeito moi breve, contaba vostede que non hai propostas de actuación en algunha das parroquias, bueno, puderon as propoñer vostedes e nós non recibimos ninguna proposta, ninguna chega por parte do Grupo Popular para este plan de obras e servicios. Se vostedes votan de menos algunha actuación, repito, puderonas propoñer. En canto a gasto corrente, eu creo que xa o temos comentado, o aforro enerxético, o gasto enerxético, mellor dito, nos últimos exercicios foi importante. Iso tamén vai afectar as contas deste ano 2024, posto que se gasto facturas de 2023. O contrato, ainda hoxe, vimos justamente, fai agora unha hora de adxudicalo definitivamente, o contrato de suministro eléctrico, vai a supoñer un acordo importante, pero iso non quer dizer que este exercicio se vai ainda a notar en toda a súa plenitude, porque arrastramos gastos anteriores e porque ademais, bueno, pois ainda quedan 15 días de exposición ao público, etc. Non vai estar presente todo o ano. Sí, efectivamente, houve un aforro importante no gasto de alumeado público en concreto, e cando queira podemos ver que eses cartos ou superior incluso ao que se comentaba, eses 40.000 euros. Tamén teño que dicir, como xa dixen en outra ocasión, que o gasto corrente no noso Concello incrementouse porque pusemos en marcha servizos que non existían. O primeiro, a edad, que supón en gastos de funcionamento máis de 30.000 euros ao ano, e tamén en gastos enerxéticos, por certo, unha partida importante que esperamos que vais agora, pero que estaba entre os 30 e os 40.000 euros. Se non funcionaba, non gastaba, evidentemente. Eu mesmo digo coa escola infantil. Agora imos abrir unha nova aula da escola infantil, imos ter que completar a ANEM máis, e estamos falando dun custe que antes non tiñamos, que agora se chega aos 200.000 euros ao ano, 180.000 euros ao ano. Dos casos, por certo, a Xunta, en a que presume de que ten a educación gratuita, chega pouco máis de 30-35.000 euros. Esa é a chega a educación gratuita que fai a Xunta de Galicia, a escola infantil do noso Concello. É dicir, as escolas infantis municipais, a gratuidade soportámola os concellos. Por tanto, é necesario ese gasto corrente porque poñemos en marcha ou hai que financiar servicios que son moi importantes para o Concello de Galicia. E pouco máis. Non sei se queren comentar algo máis ou... Sí, quería puntualizar. Sí, ten a palabra vostede. Por un lado, puntualizar ao señor Camaño que no 2019 o que se iba era a confección do proxecto. Non a confección do proxecto. A partir de aí, hasta ahora, estamos na mesma situación. En calquer caso, eu creo que todos os membros do goberno que o 7 de xullo do ano 2023, despois de que gañara as eleccións o Partido Popular, vostedes tres juntaronse para gobernar outros, asumindo así unhas responsabilidades das que agora parece que queren descargar na oposición. A responsabilidade do goberno é conseguir inversións para outros, negociando con administracións superiores, desde logo. Estean gobernadas por quen estean, só viñamos dicindo de fai tempo. Ese é o seu traballo, é polo que cobran o soldo pagado aos veciños e veciñas de Outes. De calquera maneira, poñémonos a disposición do goberno de Outes para acompañalos a negociar ante calquera administración, sexa da cor que sexa.
se vostedes, desde logo, non son capaces de facelo solos, ou se consideran que a nosa aportación pode ser beneficiosa para outros. O que non poden pretender é que o fagamos nós unilateralmente desde a oposición. Nada máis. Moi ben. Ben, xa que non respondeu directamente, pero entendo que efectivamente é o que apuntaba o meu compañeiro Tono, non que sea a hora que se refería de que se podía financiar de outra maneira, efectivamente. Que no 2019 viñeron, ademais, que fixo aquí unha visita ao conselleiro de turno, non me acordo quen era, efectivamente, dicir que pouco máis en 2 días se está feita a avenida de Fisterra, pero que xa non é iso, é que a obra non é que se avisara do proxecto en 2019, é que cando se fixo variante de Langaño, o que se lle prometeu aos veciños de Outes era a travesía de Outes, e vostedes acordanse perfectamente, era a avenida de Compostela e a avenida de Fisterra, fai máis de 10 anos, que a Xunta, e que vostedes levan gobernando todos estes anos, todas estas legislaturas da Xunta, que non sacaron adiante esa obra porque non quixeron, porque non é unha prioridade para vostedes. E vostedes son quen teñen na Xunta, no goberno do seu partido da Xunta, quen teñen a titularidade desa avenida e quen teñen a competencia de sacar adiante. Si realmente lles importa este Concello, terían feito esa obra. O que pasa que non lles importa, non é a súa prioridade. E iso é así. Ou, neste caso, o noso grupo, o BNG, leva presentando unha chea de anos, unha emenda todos os anos aos orzamentos da Xunta para sacar adiante ese proxecto, a avenida de Fisterra. Que vota o Partido Popular na Xunta? En contra. Home, pois aclárense, realmente lle queren este Concello? Saquen adiante esa obra. Pero, bueno, non se preocupen que despois do 10 de febrero xa teremos tempo de facer esa obra. E de todas maneiras, quero dicir, se nos metemos aí, hai moitas outras obras que a Xunta lle debe a este Concello. Indo, sin ir máis longe, ao firme da AC550, que dá vergonza. Dá vergonza como enchen de alquitrán outros sitios que están moito mellor, por certo, e aquí deixan os vecinos abandonados por un goberno da Xunta que é totalmente incompetente para os nosos vecinos. En fin, eu, máis alá diso, e ademais de insistir en cuestións que son manidas, a veciñanza de Outes votou en pouco máis do 52% maioritariamente a opcións de esquerdas. É dicir, non hai que andar a remexer a realidade. Eu penso, de verdad, que estas son as obras que Outes necesita. O goberno fixo unha proposta aceitada e urgente necesaria e imos a tirar para dentro. Señor Camaño, que vostede a palabra. Gracias. Recollo as súas verbas, ademais, agradezoas, conto ca súa palabra para, no momento en que me faga falta, acceder con vostede á Xunta de Galicia polo ben dos veciños viventes. Bueno, de forma moi breve para rematar, xa máis ou menos foi explicitado, non? Pero eu creo que as administracións efectivamente debemos tratar de entendernos, pero tamén debemos ter políticas claras en canto ao noso investimento. A Xunta de Galicia, ao igual que fai a Deputación, por exemplo, tiver os criterios claros de otorgamento de fondos para investimento. Non é así, lamentablemente non é así. Eu non quero pensar que a Xunta de Galicia, na que todo apunta, e o Partido Popular, que o goberno da Xunta de Galicia, usa discrecionalmente os fondos e só apoia aos alcaldes ou os gobernos nun determinado color. Espero que non sea así, porque entón sí que esa sería lamentable. Eu creo que todos estamos de acordo que hai prioridades, hai investimentos que son importantes para o noso Concello, ese é un deles. Agardemos que se desatasque neste mandato. Tamén recollemos a luva que vostede acaba de poñer arriba da mesa, pero repito e digo, é moi importante que as administracións non miremos o color de quen goberna nun lado ou non. Eso é o que debería ser, como fan outros. E creo que os últimos 4 anos, dende logo, o goberno da Xunta en relación a Outes non atendeu os criterios de objetividade. Creo eu e creo moitos vecinos. Dito isto, vamos a proceder, mellor dito, a votación deste segundo punto, a relación do Plan de Obras e Servicios, Plan Único de Protección 2024. Votos a favor? Apróbase por unanimidade.
Moi ben. O seguinte punto é a aprobación se procede do POS adicional. Esta POS plus adicional é o primeiro POS plus adicional que é o POS gasto social, en realidad, non? Porque agora estábamos confundindo o título. Bueno, como ben saben, xa se aproba o primeiro plan de obras e servicios adicional que vai destinado a financiar gasto social, como ven sendo nos últimos anos. En este caso, a cuantía que corresponde por criterios objetivos ao Concello de Outes é de 73.033,26 euros. E, bueno, o reparto é moi semellante ao que se propuso xa en outras ocasións. Son 21.500 euros van destinados a ampliación e dotación de partidas para axudas a emerxencia, en este caso para as emerxencias sociais, pero tamén para volver a financiar unha convocatoria que xa levamos implantando con éxito nos últimos 3 exercicios, que a la mellora da accesibilidade e a mobilidade para persoas con discapacidade dentro do fogar e para mercar instrumentos que son necesarios, aparellos que son necesarios para as persoas que teñen dificultades para a mobilidade no seu fogar. En segundo lugar, tamén dedicamos casi 40.000 euros para ampliar as partidas destinadas ao servicio de atención, ao servicio de axuda no fogar. E, finalmente, como novidade, a posibilidade tamén de incluir alguna partida para investimento, propoñemos algo máis de 18.000 euros, fundamentalmente para a merca dun vehículo, dun novo vehículo, xa se nos entregou, por certo, o primeiro deles, para as traballadoras, neste caso, do Servicio de Axuda no Fogar, pero tamén vai unha pequena partida para notar de investimentos á área de servicios sociais, neste caso con equipos informáticos. En total, 73.033,26 euros no pos-gasto social. Temos de esa parte. Bueno, con respecto a este punto, na verdade non imos de dicir moito, xa que son cartos destinados a servicios sociais, que é unha área que atende a xente máis vulnerable. O único que queremos matizar é que vostedes naturalmente queixanse na falta de persoal para sacar adiante, en moitos casos, a parte burocrática do Concello. Sin embargo, este posto adicional contemplaba a posibilidade de incluir personal técnico administrativo aos servicios sociais do Concello, e a vostedes non aproveitaron esta oportunidade. Aparece reflexada nas bases do POS. Por último, tamén gustaríame dicirlles que desta vez intenten xestionar mellor estes cartos do POS social, para que non pase o mesmo que no ano 2020, que devolveron máis de 25.000 euros, ou no ano 2021, que devolveron máis de 40.000 euros por non justificados. Esperemos que iso non volva a pasar. Nada máis, adiantamos que vamos a apoiar a súa proposta. Moi ben, físicamente tirado, vale, pois entón vamos tamén a proceder a votar este punto. Votos a favor. Ustedes votan por, sí. Aprobase por unanimidade. Cuarto punto é a aprobación, se procede, da conta xeral do exercicio 2022. Bueno, despois dun longo proceso, desde logo moito máis longo do que nos gustaría, por fin podemos aprobar a conta xeral tarde. Sabemos que o estamos facendo tarde, xa explicamos o porqué desa tardanza, pero creo que vamos a facer sen consecuencias sen consecuencias relevantes para o Concello. A partir de agora, unha vez que se aproba a conta xeral do exercicio 2022, xa se vai remitir, espero mañá mesmo, ao organismo pertinente, o Tribunal de Contas e o Consello de Contas de Galicia, e, desa maneira, xa volver a ter todo regla en ese sentido. Ten a palabra Beatriz Molinos. Vale, moitas gracias. Pois, antes de nada, quixéramos agradecerlle aos traballadores do Concello a labor que fixeron para armar este expediente, tanto ao Departamento de Intervención como a todos aqueles outros traballadores que dun xeito ou doutro interviron no expediente para
para formala. Despois desto, gustaríamos decir que este punto da orde do día deste pleno extraordinario debería ter figurado nunha sesión plenaria anterior ao día 1 de outubro do ano pasado, que era a data máxima para remitir ao Consello de Contas e ao Tribunal de Contas a Conta Xeral Municipal do exercicio 2022. Pero aquí estamos, despois de que o Consello de Contas lle requerise o día 22 de xaneiro a presentación da Conta Xeral nun prazo máximo de 15 días, que están a acabar inminentemente. Estamos aquí 4 meses máis tarde do prazo establecido na normativa. Estamos vendo como o Goberno Municipal, unha vez máis, pon en risco os intereses dos veciños de Outes. Porque, señor alcalde, o que xestionan vostedes como goberno son asuntos que lle afectan a todos os outenses. E por iso tiñan que ser estrictamente prudentes e rigurosos os mesmos e non proceder da maneira en que o fan, xogando sempre ao límite, a corda frouxa, a última hora, xogando sempre tarde, mal e a rastro. Desta vez, situaron vostedes o Concello de Outes nunha posición de dubidosa honra. Unha situación que é a de estar entre os únicos 4 concellos dos 93 que hai na provincia da Coruña que a día de hoxe aínda non teñen presentada a Conta Xeral do ano 2022. Estos son datos de fai 4 días. Neste período de tempo se presentou a Conta Xeral, o Concello de Outes, dende logo, non o fixo. Pero vostedes, como sempre, eludindo responsabilidades. E o seu relato sobre esta situación é que a Conta Xeral non a forma o Goberno, senón o Departamento de Intervención, e que nesta ocasión, pois que non a formou. Como se vostedes, que son o Goberno, solamente pasaran por aquí de casualidade e non tuveran que gobernar e gestionar todo o que sucede no Concello. Por certo, o feito de non ter presentada en tempo e forma a Conta Xeral, todos sabemos que pode ter consecuencias que foron xa enumeradas en outros plenos ante preguntas feitas polo noso grupo municipal. Entre esas consecuencias, pois está a imposibilidade de ter opción a presentarse a obtención de subvencións. Nós, no pleno de decembro pasado, preguntámoslle se houbera algunha consecuencia derivada deste asunto. E daquela contestounos que de momento non, pero que eran repitemos 2 veces, moi conscientes do problema e que estaban facendo un intenso traballo político, que o repiteu 4 veces, para que no futuro non houbera consecuencias. E nos preguntámonos, a día de hoxe está en condicións o señor alcalde de asegurar que este problema non tivo ninguna consecuencia para o Concello de Outes? Antes dixo que relevantes non, que lle parece. Preguntámosle que se foran relevantes ou irrelevantes. Xa metidos en tema da Conta Xeral, pois sabemos que a Conta Xeral de cada ano non solamente é para render contas, senón que tamén é un mecanismo que pon de manifesto a xestión realizada anualmente no aspecto económico e que permite coñecer a todos os cidadáns as operacións realizadas e o destino que se lle dou aos fondos públicos, así como o resultado económico desta anualidade. Ante iso, o que temos que decir é que esta é a súa Conta Xeral, ou se trae ao pleno para a súa aprobación, foi a xestión que fixeron vostedes dos cartos dos veciños, e son vostedes os que teñen que responder por ela. E tamén quixéramos decir que esperamos que a tramitación en tempo e forma, como consideramos que ten que ser en todos os casos, da Conta Xeral do ano 23 a efectúen vostedes atendendo a esos prazos que impón a normativa de aplicación e que neste ano 2024 Outes non figure entre no listado de concellos que cumpren coa súa responsabilidade neste aspecto. Teñen que empezar xa porque xa os prazos están sendo inminentes e esperamos que os cumpran desta vez.
Moi ben, moitas grazas, nada que engadir, bueno, simplemente insistir que a conta a conforma o equipo de intervención. E vostedes saben perfectamente, porque vostede comezou felicitando, que nós tamén felicitamos, neste caso o equipo de intervención, que fixe un traballo en tempo récord moi importante, porque o seu traballo, efectivamente, quen conforma a conta e intervención. Bueno, se les parece, vamos entón a votar. Perdón, que hai de rir vostedes. Sí, perdón, sí. Xa sabemos que a conta xeral a conforma o equipo de intervención, pero creo que vostedes tamén están aquí para algo, para gestionar todo o que sucede no Concello, como dicen vostedes, en lugar de responsabilidades, nada novo. O que dicen non pode contestar, non? Acórdase dele? Rematou vostede? Non, É que as preguntas se sabe que vostedes tenas que facer no pleno ordinario, se considera oportuno. Entendemos, entón, que se non pode vostede encherse a boca dicindo que non houve consecuencias e que debeu da vida. Bueno, Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a vostede, entenda o que considera oportuno. Vamos a... Apoios entendedores, pobres A ver, palabras por más. favor, rematou o punto. Vamos a votar entón, votos a favor da aprobación da conta xeral, votos en contra, abstencións, e apróbanse os votos a favor dos grupos de goberno e a abstención do Grupo Popular. E o último punto é a aprobación, se procede do pronunciamento extrajudicial de crédito 2 de 2024, refere-se a facturas o compromiso de gasto que se efectuaron o ano pasado, de 2023, e que, bueno, pois, en aquel momento, ben, porque se presentaron as facturas en 2024, ou por outros motivos non foron satisfeitos os gastos ou non van ser hasta este exercicio. Estamos falando dun total de 317.000 euros, e teñen vostedes acceso ao expediente, cando queiran poden intervir. Vale, moitas gracias. E no que respecta ao obxecto deste reconhecemento extrajudicial de crédito, pensamos, como sempre, que se as facturas que deixaron vostedes a deber, que se corresponden con servizos ou suministros que foron efectivamente prestados e que foron conformados como é debido por o responsable do seu control, pois, naturalmente, non queda outra máis que pagar, é o que se debe facer, que iso non cabe ninguna dúbida. Pero tamén pensamos que as empresas ou os autónomos que traballan ou fan suministros para o Concello merecen que se lles pague en tempo e forma. En este REC hai facturas con data de moitos meses atrás, e como tamén se lle dixemos en moitas ocasións, detrás desas facturas hai empresas e xente que adiantaron o seu traballo e os seus recursos para, despois de facelo, ver como o Concello non lles corresponde o pago das mesmas nun tempo razonable. Aínda que, polo que dixo vostede no anterior pleno, non ten constancia de que haxa ningún proveedor que estea descontento coa situación de tardanza nos cobros. Señor González, non hai peor cego que o que non quere ver, ou nega o que ve, tamén é posible, porque realmente a mí parece que o que lle pasa a vostedes e máis ao seu goberno é que non negan o que ven, porque a pouco que andan vostedes pola rúa teñen que ter detectado ese descontento. E se non é así, é que viven vostedes fora da realidade, un llupia ou non sei onde. Ata agora, con este segundo REC do ano 2024, vostedes suman máis de 286.000 euros de facturas do ano pasado que deixaron sin pagar. E non sabemos cantas haberá a maiores, nos máis que posibles futuros RECs que se vayan sucedendo ao longo deste ano. E todos estes gastos teñen que imputarse ao orzamento do ano 2024, que, por certo, está prorrogado dende xuño do ano 2022. E esa imputación de gasto fará que as partidas adicadas a cada un dos conceptos correspondentes a estas facturas disminuirán o valor dos créditos orzamentarios que podrían ser usados neste ano para satisfacer necesidades dos veciños de outros. Estas dúas circunstancias fan que estean gobernando vostedes en base a un documento disminuído en valor, extemporáneo
non reflexa as necesidades actuais, senón as que vostedes consideraron que había a mediados do ano 2022. Por outra banda, os reparos de intervención fan fincapé en que moitas das facturas que se inclúen neste lote corresponden con gastos que fixeron vostedes sen estar aprobados e sen ter crédito para facelo, sendo o único documento que consta no expediente de cada gasto a propia factura, nada máis. A nós, esa forma de conducirse fai que teñamos moitas dúbidas de que é o que se paga e de como se paga. Unha factura nada máis nun expediente, pois non é moita documentación que digamos. E tamén temos que decir que xa vai para 8 meses que empezou a andadura deste goberno a 3 e non se ven atisbos de melloras na xestión destes asuntos. Debe ser que os que anunciaron que chegaban ao goberno para mellorar o que non se viña facendo ben, pois que ainda non empezaron a súa anunciada labor. Nos, e máis moitos veciños de Outes, aínda que vostedes non teñan a capacidade de detectar ese sentir, esperamos que esta non é a forma de manexar os cartos que son de todos os outenses. Nada, moitas gracias. Moi ben, ¿queres argumentar? Usted quer argumentar? Sí, eu vou facer un pequeno inciso e comentar ao Partido Popular neste caso que seguirei pensando na parte que a mí me corresponde como parte deste goberno para que as facturas aos proveedores se paguen en tempo e forma. Esa é a minha pena. Pregunta usted. Bueno, sinalar de forma moi breve. En canto a cuestión dos orzamentos que están efectivamente un orzamento aprobado, estamos, como xa dixemos, traballando no vindeiro orzamento 2024, queremos traerlo o antes posible a este pleno para ordenar efectivamente pois ingresos e gastos do noso concello. En canto a, como usted sinalaba, que hai facturas dos reparos de intervención e que hai facturas que non teñen máis que a factura e, por tanto, que se comprometen gastos en ningún outro tipo de expediente, home, eu vou dicir unha cousa. Vostedes facían exactamente igual, nós en ese sentido melloramos. Por qué? Porque vostedes non facían algo que fai calquera administración, que é unha autorización de gasto. Ustedes saben perfectamente que gran parte dos gastos fora do que eran contratos, que tampouco non facían moitos, que se queren miramos e comparamos os contratos menores que hai agora, que había antes, e comparamos que gastos teñen e que deixan de ter, bueno, pois un expediente como é debido, bueno, pois eu creo que hai moita diferencia, repito, boa parte que iso está progresivamente mellorando, boa parte dos gastos teñen autorización de gasto, cousa que vostedes non facían porque non existía. Cando nos chegamos, non existían e creamos nós esa figura de apoio de gasto, autorización de gasto. Sí, vostedes ríense, pero é certo. En terceiro lugar, bueno, non vamos vostedes insistindo con este tema, é o seu tema, é un tema. O día que se acabe, non sei que van facer vostedes. Porque, mire, acabamos de aprobar o principal ferramenta, acabamos de aprobar de investimento que ten o Concello. 800.000 euros de investimento. Ainda non houve unha sola proposta do Partido Popular. Cero propostas. Sabe por qué? Porque vostedes non teñen proposta de futuro de goberno para este Concello. Ninguna. O único que saben é o goberno para dar as facturas ou non sei, non teñen vostedes ninguna sola proposta de futuro de goberno para este Concello. Ninguna. Ten vostede a palabra para contestar vivamente se considera oportuno. É certo que o que dixen antes ratificome, non hai o cego que é o que non quere ver. E se vostede non quere ver as propostas que ten encima da mesa desde fai moito tempo sobre inversións para facer no Concello por parte do Partido Popular, pois eu non podo facer nada diante da súa cegueira. Ben, antes dixo vostede que iban a ter un orzamento para poñer orden en todo o que ten que ver coa economía do Concello.
Parece moi ben. Iso non quererá decir que ata agora, dentro do ano 2022, estaba todo desordenado, non se refiere a iso, verdad? Xa me parecía que non iba a reconocer. Non teño moito máis que decir, señor alcalde. Se vostede non é capaz de ver o que ten diante, pois nós pouco podemos facer ao respecto. Bueno, pois moi ben. Pois... As autorizacións de gasto, e nas inventamos nós, non se inventou ninguén, por certo. Existen e utilízanse. E xa está, nada máis. Se pouco máis hai que engadir, como decir, sobre as autorizacións de gasto, claro que existen, pero ustedes non as utilizaban. Dito isto, vamos a proceder a votar, se aprobar, se procede o reconhecemento extrajudicial de crédito que estuvemos referindo-nos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois, apróbase por votos a favor do Grupo do Goberno, abstención do Grupo Popular. Creo que pouco máis. Remata este pleno extraordinario. Polo medio temos eleccións. Moita sorte a todo o mundo. Si, acabamos.